A Consellería do Mar busca alternativas á produción da cría de mexillón para garantir os seus suministros sen prexudicar aos mariscadores. A Xunta continúa apostando polo diálogo entre mexilloeiros e percebeiros. Os bateiros reclaman as áreas de recollida da mexilla que non prexudiquen as zonas dos percebeiros. Que tal? Boas noites. Dende a Consellería do Mar apostan por vías como a creación de criadoiros de mexillón. De seguido ampliamos antes titulares. Detido un home de 31 anos por violencia machista en Pontevedra. Segundo informa a Policía Local, a vítima é unha moza de tan só 20 anos. Nova movilización dos traballadores de Ence. Denuncian a retirada de pancartas de comisións obreiras de varios puntos da cidade. Todo apunta que unha caída na súa vivenda provocou a morte de Manuel Charrín. O famoso narcotraficante atopábase só na súa vivenda. Vilagarcía recibirá máis de 500.000 euros para o proxecto Vilagarcía Viva. O seu obxectivo é rehabilitar a Praza de Abastos e o comercio de proximidade. Iker é o primeiro bebé nacido en Galicia neste 2022. Chegou ao mundo a 1 da madrugada en Santiago. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. A pandemia segue deixando datos de récord en Galicia. Hoxe rexístranse case 50.000 casos activos en toda a comunidade. Houve un incremento respecto a onte de máis de 1.700 positivos. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés tamén sigue empeorando a situación. Hoxe contabilízanse case 6.500 pacientes con coronavirus, 250 máis que a onte. Aumenta tamén a presión hospitalaria. En planta hai ingresados 41 persoas, 4 máis que a onte. Deles, 6 están no Quirón Salud Domínguez, 5 no Hospital do Salnés e o resto en Montecelo. Na UCI, entre tanto, hai ingresadas 10 persoas, unha máis que a onte. Continúan tamén en ascenso os casos de coronavirus en todos os concellos de Barbanza, que se converte na comarca con maior incidencia de toda Galicia. Ribeira rolda xa os 700 positivos e Boiro contabiliza 600. A Pobra ascende ata os 278 e Rianxo os 232. En Muros Noia, tan só Lousame se mantén por debaixo dos 50 casos con 49 positivos. Outes ascende aos 70 e Muros permanece con 220, os mesmos que na pasada xornada. Por todos son rexistrar xa 229 positivos e Noia sube ata os 339. No que respecta a hospitalización, medran o número de pacientes ingresados na área sanitaria con 48 enfermos en unidade de hospitalización e 6 en cuidados intensivos. A de fin de ano foi unha noite tranquila en toda a nosa contorna. En Pontevedra, por exemplo, non se rexistrou ningunha incidencia relevante. Houbo moito ambiente na contorna do Pazo da Cultura e tamén na Praza do Treucro, pero a xente dispersouse en canto deron as 3 da madrugada. A cidade, polo tanto, cumpriu de xeito maioritario coas restriccións, algo que agradeceron hoxe dende o Concello. A nosa gratitude ás pontevedresas que amosaron a súa responsabilidade cumplindo maioritariamente as restriccións, por incomprensibles que foran, nalgún caso, nesta pandemia. Quero facer extensivo tamén este agradecemento aos locais da hostelería que na maior parte dos casos cumpliron tamén escrupulosamente e pois fixeron que Pontevedra fose unha cidade tranquila. O ano rematou ben en Pontevedra, pero 2022 comezou dun peor xeito, cun episodio de violencia de xénero. O primeiro día do ano deixa na cidade un home de 31 anos detido por un delito de violencia machista. Segundo informa a Policía Local, a vítima é unha moza de tan só 20 anos. A muller pediu axuda a súa nai a través dunha mensaxe. Ela a continuación chamou o 112 informando da situación, o que permitiu que unha patrulla se presentase na vivenda e acabase detendo ao varón. Cando os axentes se presentaron na vivenda, mantiveron entrevistas por separado coa vítima e o presunto agresor. Acto seguido, procederon a identificación e arresto do home. Xa saben que hai un número de teléfono ao que poden chamarse se son vítimas de violencia de xénero, e o 016. E de balde non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. E xaneiro tamén arranca, como sempre, cun incremento dos prezos nas peaxes da autoestrada do Atlántico. Neste 2022 pagaremos un 3% máis por circular pola P9. En proporción, é a autoestrada de España que rexistra a maior suba. Viaxar entre Vigo e A Coruña custa 50 céntimos máis. O treito entre Santiago e Pontevedra subiu 20 céntimos e ir dende a capital da provincia ata Vigo custa 15 céntimos máis. A viaxe entre Vigo e Pontevedra pasa a custar 4 euros con 15 céntimos. Segundo indica o Goberno, este incremento débese ao xusto das tarifas conforme o IPC e ademais para cubrir custos pola execución de obras en que incorreu Audasa, entre elas a ampliación de Rande e a circunvalación de Santiago.
As bonificacións das tarifas que entraron en vigor o ano pasado manteránse sen cambios. Como adiantábamos ao comezo das novas, a Xunta de Galicia segue a apostar polo diálogo no conflito aberto entre bateeiros e percebeiros pola extracción da mexilla. A Consellería do Mar está a traballar na busca de alternativas á produción da cría de mexillón para garantir os seus suministros sen prexudicar os mariscadores. Dada a importancia estratégica de ambos os dous sectores para Galicia, a Consellería do Mar segue a tender pontes entre bateiros e percebeiros, a delimitación das áreas para a recollida de mexilla que non prexudiquen as zonas específicas de extracción do percebe é un dos obxectivos no que xa traballan algunhas asociacións de miticultores. Nestes momentos, pois eu sei que algunhas organizacións de bateiros están intentando recabar datos para acreditar a súa dependencia de determinadas zonas para a extracción de mexilla e nos seguimos na boa disposición entendendo que é necesario que cheguen a un acordo tanto o sector bateeiro que precisa a mexilla para desenvolver a súa actividade, pero tamén respetando a esas zonas específicas de o percebe, porque tamén hai un colectivo moi importante que vive dese traballo. Pola súa banda, dende Mar apostan tamén por explorar vías alternativas para o suministro de mexilla, como a creación de criadoiros ou o incremento das cordas colectoras nas bateas. Non solamente da produción natural da recollida das pedras hai que ir a buscar a mexilla, sino tamén buscando outros sistemas, como pode ser o incremento de cordas colectoras ou buscar ou diseñar nesas cuadrículas vacantes que temos a posibilidade de colocar cordas colectoras para o suministro das bateas do interior que non teñen a posibilidade de que se lles fixe a elas a mexilla, ou tamén o diseño de hatcheries, que estamos financiando algún proxecto para poder obter a semilla en criadeiros, como se fai ca ameixa e co berberecho, non? Tamén arrancou en Pontevedra cunha nova concentración dos traballadores de Ence, neste caso pola retirada dunhas pancartas de comisións obreiras de varios puntos da cidade. Poñen o foco no alcalde da cidade, o que acusan de querer coartarlles a súa liberdade de expresión. Un acto inaceptable dende o punto de vista democrático. Así cualifican dende Comisións Obreiras a retirada dunhas pancartas en defensa da continuidade de Ence instaladas en 4 puntos da cidade de Pontevedra. Esta mañá, un reducido grupo de representantes sindicais concentrouse diante das portas do Concello para dar unha rápida resposta a estes feitos. Din que atenta contra a súa liberdade de expresión e apuntan directamente contra o alcalde Lores. Non pode ser, non, que alguén que dicen que teñen e que representan plantexamentos políticos de esquerdas e progresistas teñen estes comportamentos e menos pode ser que permanentemente se lle este insultando aos traballadores de Ence pola defensa dos seus postos de traballo. As 4 pancartas foron retiradas o pasado día 30. De momento, Comisións Obreiras non conseguiu recuperalas. Eles son conscientes de que esa actuación é unha apropiación indebida, é un roubo dun ben que é de Comisións Obreiras, que teñen un importe económico superior a 400 euros e, polo tanto, saben que é un delito, non? Si infringimos algunha normativa administrativa, o que tiña que facer o Concello de Pontevedra era dirixirse a nós para decir que retirásemos as pancartas e, evidentemente, se nos negásemos a retiralas, en todo caso, proceder eles a súa retirada. E lamentan o que eles consideran unha dobre vara de medir porque din a outros colectivos sí que lles deixan poñer pancartas incluso na zona bella da cidade. Hai organizacións do mundo nacionalista que incluso colocan pancartas no casco histórico, que está prohibido expresamente, pancartas que están perante moitos días e que non se retiran. O calendario de movilizacións de Ence, por certo, continuará ao longo deste mes de xaneiro, iso sí, condicionado pola parada técnica da Pasteira. Xa en febreiro, unha vez remate esa parada, hai prevista unha marcha dende a fábrica ata o porto de Marín. Continuamos en Pontevedra. Na cidade continúa o debate cruzado entre o Goberno e PP polos orzamentos municipais para este 2022. As contas deron hoxe un novo paso cara a súa aprobación, ao recibir o visto bo da Comisión de Economía e Facenda, pero os populares insisten en que son os presupostos afastados da realidade.
Os presupostos de Pontevedra para este 2022 continúan avanzando na súa tramitación. Hoxe esas contas superaron un novo chanzo ao seren aprobadas na Comisión de Economía e Facenda. Nesa comisión foi recibida a emenda presentada polo Partido Popular e que a voceira do goberno local define como triste. Anabel Gulías di que semella unha simple valoración política. A mí me parece que triste e grave. É grave que a emenda que presentan sexa destas características. É grave que a emenda sexa unha simple valoración política do goberno municipal e que non faga ningunha, cero propostas. Pero os populares insisten, din que non son uns bons orzamentos para Pontevedra e que están afastados da realidade. Entendemos que los presupuestos son malos, están alejados de la realidad de los pontevedreses porque tenemos un alcalde alejado de la realidad, son improvisados en gran parte, no cumplen muchos requisitos básicos, van a tener una bajísima inversión en nuestra ciudad. Se abandona el rural una vez más, se abandonan los barrios o la mayoría de los barrios. En ese capítulo, os populares poñen o foco no barrio de Monteporreiro. Y los presupuestos han sido especialmente crueles con el barrio de Monteporreiro, donde el señor Lores ha cumplido su venganza contra los vecinos y hay 0 euros en el capítulo 6 de inversiones para los vecinos de Monteporreiro. Es una pena que el señor Lores se guíe por el rencor en vez de intentar mejorar un barrio que lleva durante años, los años de su alcaldía, completamente abandonado. As contas de Pontevedra para 2022 superan os 85,9 millóns de euros, o que supón un incremento de 5 millóns con respecto ao 2021. Serán aprobadas de xeito definitivo en pleno este vindeiro venres. Os socialistas da provincia de Pontevedra inician a carreira cara ás primarias porque hai polo menos 2 candidatos que optan a facerse coa Secretaría Provincial. Son David Regades, que ocupa ese cargo arestora, e a exconselleira de Pontevedra, Paloma Castro. Aínda que o máximo de avais é 398, ambos candidatos superaron con creces esta cifra. Paloma Castro conta cuns 800 e Regades superou o milleiro. O candidato á reelección parte como favorito. Presentou os seus avais diante das ruínas de San Domingos de Pontevedra. Fala dun apoio maioritario e dun proxecto no que todos suman. Unha candidatura, dixo, que se suma ao proxecto que ten o partido en Ferraz con Pedro Sánchez á cabeza e o que ten o partido en Galicia. Hace 4 años fuimos capaces de cohesionar la provincia de Pontevedra y bueno, también os puedo decir que el ímpetu que estamos recibiendo, las llamadas y las visitas que he hecho estos días, es de que tenemos un apoyo mayor en la provincia de Pontevedra que hace 4 años. Eso es fantástico y pensar que hace 4 años fuimos capaces de aglutinar el 100% de la militancia, yo creo que eso nos llena de entusiasmo y también de responsabilidad, lo decía antes. No queremos estar eufóricos, ¿no?, por el número de avales recogidos, sino todo lo contrario, darle las gracias a los otros 2 compañeros del partido, tanto a Pacho como a Paloma. Sin ellos las primarias no serían posibles y las primarias es un ejercicio de democracia importantísimo y ese ejercicio solo lo realiza el Partido Socialista. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos con máis novas, entre elas o falecemento de Manuel Charlín. Ata agora. Continuamos nas novas do día. Un golpe na cabeza parece o motivo principal da morte do contrabandista e narcotraficante Manuel Charlín. O vilaneves faleceu o pasado 31 de decembro no seu domicilio no lugar de Cálogo, nas Sinas. O médico atendeu solicitou trasladar o cadáver para facerlle autopsia. O pasado día 31 de decembro e a escasas horas de fin de ano falecía no seu domicilio o famoso contrabandista e narcotraficante Manuel Charlín. Os feitos tiveron lugar no seu domicilio no lugar de Cálogo, nas Sinas. Ao parecer, o vilanovés tropezou co portalón de acceso á súa casa, caendo ao chan e golpeándose na cabeza. Os sanitarios desprazados ao lugar non puideron facer nada por salvarlle a vida. O home de 89 anos atopábase só na súa vivenda nese momento. O médico que atendeu a Charlín solicitou trasladar o corpo para realizar a autopsia e certificar o motivo da morte. Manuel Charlín está considerado como patriarca dun dos grandes clans do narcotráfico da Ría de Arousa. O vilanovés comezou co contrabando de tabaco nos anos 80, pasándose despois ao narcotráfico e sendo detido como un dos principais da Operación Nécora. Esta operación non foi a única na que se viu involucrado o patriarca dos Charlíns. En 2019 caeu no marco da operación que rematou co alixo de 1.700 kilos de cocaína do Titán 3. Ademais, tiña pendente outro xuízo por branqueo de capitais, causa pola que a Fiscalía pedía para el 8 anos de cadea.
Ademais, Manuel Charlín tamén estaba considerado como un dos narcotraficantes máis violentos da contorna. Incluso no 2018, unha banda de encapuchados entraron no seu domicilio para agredilos a él e máis a seu fillo. Todo indica que debido a un axuste de contas. Nos últimos anos, as investigacións dos corpos de seguridade e a caída das súas empresas minguaron a fortuna do narcotraficante vilanovés, convertendo nun pensionista. A conselleira do Mar visitou esta mañá Porto do Son para comprobar o resultado da reforma da fachada marítima. As obras a piques de concluir supuxeron un investimento de 4 millóns de euros. Rosa Quintana, acompañada pola presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, tivo ocasión de coñecer de primeira man o resultado das actuacións que se están a acometer na zona portuaria. As obras, que están xa na súa fase final, suporán unha fonda transformación da fachada marítima da localidade. Ademais da dotación de máis espazo para os peóns e áreas de lecer, abrirase a vila ao mar, integrando o porto no casco urbano. É unha forma de integrar o traballo dos nosos profesionales do mar a vida dos cidadáns. É unha forma de demostrar que Galicia quere recibir aos seus turistas donde poidan disfrutar ao mesmo tempo desa integración entre unha actividade profesional e unha actividade lúdica que se pode desenvolver no mesmo espacio. E a verdade é que eu creo que son 4 millóns de euros ben invertidos para ese desenvolvemento futuro de unha vila que é importante non só dende o punto de vista pesqueiro, sino tamén dende o punto de vista turístico. A actuación incluiu tamén a creación dun edificio de servizos náuticos e a reorganización do vial de acceso ao porto, conectando co centro da vila a través de rúas pavimentadas en pedra. Aí, como vedes, tamén eses espacios que salen hacia o mar, eses miradores, esas gradas, e tamén, bueno, pois o que é a conexión de todos estes viales que enlazan cas calles, que, bueno, pois é un pouco a vida do casco urbano de Porto Son, a vida dos sonenses, que tamén que a actividade do mar. A fachada marítima contará ademais con numerosas zonas verdes, polo que neste momento estáse a proceder á plantación de árbores ao longo de todo o bordo litoral. Vilagarcía recibirá 537.000 euros dos fondos Next Generation pro comercio de proximidade. Estes fondos irán destinados principalmente a iniciativas relacionadas coa Praza de Abastos e co comercio local. A través do proxecto Vilagarcía Viva búscase unha vila máis moderna, digital e atractiva. Outro dos proxectos do Concello de Vilagarcía, Vilagarcía Viva, contará co apoio dos fondos europeos Next Generation. Este proxecto, que busca revitalizar o comercio de proximidade, recibirá unha subvención de máis de 500.000 euros. Nos estamos moi contentos porque son 537.000 euros que nos van a permitir avanzar moito nesta dirección, tanto en sensibilización, en formación, en modernización, digitalización e demais. Temos varias líneas abertas e iremos desgranando pouco a pouco durante o ano, pero para nós é unha ledicia poder recibir estes fondos e mellorar así, eu espero, o sector servicios da nosa cidade. O obxectivo é aproveitar estes fondos para promover a modernización do tecido comercial local, facendo máis competitivo e eficiente e axustado aos requisitos medioambientais europeos. Os eixos de actuación serán a Praza de Abastos, o comercio local e a propia cidade. Pois, aparte de o que sería Praza de Abastos e o que sería os mercados tradicionais, onde sí que vamos a esmerarnos un pouco na modernización e tamén no que sería o tratamento dos residuos, que nos parece moi importante, pois tamén o que sería as recollidas a logística un pouco máis intelixente, facer que a cidade sexa máis sustentable tamén, non? Pero sí que nos metemos despois en un apoio directo ao mercado local, tanto con temas de asesoramento como de formación e de accións propias para a dinamización. Estas axudas permitirán ao Concello continuar outro ano máis co xa citado proxecto Vilagarcía Viva. As accións irán destinadas a crear unha vila máis moderna, digital e atractiva. Temos algunhas, por exemplo, de digitalización ou de taquillas intelixentes na Praza de Abastos, para que o tema dos horarios da Praza de Abastos non sexa un impedimento para a xente que o mellor ten unha xornada laboral máis difícil, ou incluso temas de carga e descarga digital, para que aquelas persoas que se dedican ao transporte de mercancías poidan saber onde poden atopar unha praza para deixar os seus vehículos. Con esta axuda, as subvencións dos fondos europeos en Vilagarcía elevaránse por riba dos 3 millóns de euros, xa que o Concello tamén recibiu a aprobación por un importe de 2,5 millóns de euros do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. A tenda Rosa Casa gaña o premio ao mellor escaparate de Nadal de Vilagarcía. A tenda baseou os seus adornos na figura do apalpador. Ademais, outros 4 establecementos recibiron tamén un segundo e un terceiro premio.
Vila García celebrou a cuarta edición dos escaparates de Nadal. Nesta edición participaron 37 establecementos adornando os seus escaparates. O obxectivo desta iniciativa é fomentar o espírito do Nadal e a súa vez apoiar o comercio local. O que queremos dentro do Concello é pois que dende o comercio local sintan o respaldo do Goberno Municipal de Vila García e, por suposto, nestas datas temos que botar unha man nun ano moi difícil, así que tratemos de pensar no noso comercio local, aínda estamos a tempo para mercar e aproveitar que botarlle unha man ao noso comercio local. Nesta edición, o gañador foi Arosa Casa. O establecemento de decoración de fogar preparou o seu escaparate cun tren de Nadal que inclúe caldeiras e diferentes elementos poñendo en valor a figura do palpador. Este escaparate está inspirado nas historias que temos en Galicia, que son moi importantes, como é o palpador. Non só vamos a falar dos Reyes e do Papá Noel. Isto é moi interesante porque moitos nenos ainda non o coñecen. É importante que as nosas tradicións manteñamos. Nos quixemos facer así un pouco homenaxe ao que é o inverno, a Navidad, o todo o que é o Galiza. Por eso as follas son secas, porque Galicia é eso, en Navidad. Entón é un pouquiño eso, transmitir esa historia nun escaparate. O escaparate da Arosa Casa mestura a decoración de Nadal cos produtos típicos da tenda como figuras de ET ou de Star Wars. O premio que recibirá o establecemento é de 595 €. É un detalle que nos fai moita ilusión, porque que recoñezan todo o traballo sempre é moi bonito. Ademais da Arosa Casa, tamén recibiron 395 € os dous segundos clasificados, Imaxe Moda e a Panadería Lourido, e 200 € os dous terceiros, a Lencería Carmen e o Bar El Duque. A maiores recibiron mencións especiais do xurado a Peluquería Tijeras de Deseño, Estocolmo Café Bar, Espacio Terrae, Café Bar París, o Gato Negro de Carril, a Peluquería Carolina Tourís e Rubén Neira. Mais actualidade, o primeiro bebé galego do 2022 chegaba ao mundo no Hospital Clínico de Santiago a 1 da madrugada. O pequeno Iker pesou 3 kg e 140 gramos. Aínda que se perderon a cea e as uvas, os seus pais María e Carlos de Teo non puideron comezar o ano de mellor maneira quedando a benvida ao seu fillo. O Hospital do Barbanza tamén rexistrou un nacemento o día 1. Ao redor das 3:30 da tarde chegaba ao mundo o pequeno Mason que pesou 3 kg e 120 gramos. Os seus pais Lucía e Luis Miguel estrearon o 2022 ampliando a familia posto que se trata do segundo fillo desta parella ribeirense. Un poquinho máis tarde, pasados 4 minutos das 4 da tarde, nacía no Hospital Provincial de Pontevedra Lola, con 3 kg 615 gramos, a primeira bebé da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Trátase tamén da segunda filla da parella formada por María José e Manuel. Os nenos de Boiro terán ocasión de ver os Reis Magos na tradicional cabalgata que organiza a Comisión Parroquial de Santiago de Lampón en colaboración co Concello. Este ano a comitiva será máis curta, integrada únicamente polas carrozas dos Reis e o nacemento. A pesar da mala evolución da pandemia, a cabalgata de Boiro, con máis de medio século de historia ás súas costas, non podía faltar á cita. Pasa de 50 anos esta cabalgata, donde eu empecé tamén de pequeno, porque eu vivo na parroquia de Lampón, empecé participando nesta cabalgata e queremos seguir facendo, non? Queremos seguir facendo ahora que nos toca a responsabilidade de dirixir este Concello, pois queremos, como non, seguir aportando todo o que este nas nosas mans para que os nenos de Boiro, a pesar das circunstancias negativas que estamos tendo, que estamos sofrendo neste momento, sigan vindo os Reis Magos como van a todos os sitios do mundo, de Galicia, e Boiro non iba a ser menos, non? Como é habitual, sairá ás 5 dende a Madalena, en Lampón, chegará a Boiro pola rúa principal e percorrerá a rúa Peonil ata a Boqueira da Negral. Eu quería recalcar un pouquiño esa parada da Boqueira da Negral, vai a estar perfectamente vallada e vai a estar perfectamente coordinada. O que sí me gustaría apuntar dende aquí que un membro de cada familia, o sea, de cada unidade familiar, un membro cos rapaces para ir a quitar a foto cos reis e recoller o agasallo ou deixar a carta o que queira deixar a carta. Aínda que se mantén o percorrido, a comitiva será moito máis reducida que en anos anteriores. Tan só sairán 4 carrozas con 2 integrantes cada unha. En lugar das 8 carrozas que saen todos os anos, van a salir 4. A carroza do nacemento e logo as 3 carrozas dos Reis Magos. Non hai comitiva de participantes. É dicir, solamente irán en cada carroza o Rei Mago co seu correspondente paxe. E logo non hai pois o de todos os anos, lanceros, espaderos, antorcheros, romanos, etc. A única comitiva que vai a participar na cabalgata van ser
as agrupacións musicais. A banda de gaitas Buxaina, a OGE de Ferrol, bueno, distintas agrupacións musicais. Dende o Concello fan un chamamento á responsabilidade e colaboración dos veciños para evitar aglomeracións. Un total de 17 artistas integrantes do colectivo Galeosca expoñen a súa obra no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira a través da mostra colectiva Luarada. Na exposición, que conta tamén con representación local da Amanda riberense Carmen San Pedro, mestúranse distintos estilos artísticos de pintura e escultura. Pode visitarse na Sala Riberense ata o 29 de xaneiro. Coa mostra despedimos as novas deste luns 3 de xaneiro. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Ata mañá.